Grazas pola vosa presenza aos medios de comunicación. Perdón por este retraso, imos seguir traballando agora. Grazas á Delegación de Goberno pola presenza aquí e grazas sobre todo aos alcaldes e alcaldesas que efectivamente nun exemplo de cooperación institucional están facendo o que teñen que facer, é darse a man para traballar e evitar o que desgrazadamente de novo tivemos que vivir este verán. Por tanto, o que temos que facer, coido que xa está definido, que é deixar as liortas de todo tipo a un lado e poñerse a traballar. Neste concello no que estamos, creo que ten unha importancia non solamente que esteña eu, senón que esteñan os medios de comunicación, podemos ver o que está a pasar. Este concello hoxe non ten auga, non ten auga, e non solamente é que xere graves problemas, é que tamén xera un problema de saúde pública. Por tanto, temos que actuar rapidamente para evitar o que estamos a vivir aquí. 2. Estou dicindo que hai un punto despois. Xa sabemos o que hai que facer para previr os incendios. Son políticas múltiples, vímolo claramente, temos que ter, como decían, non, que había bomberos forestais que están aquí, pois política preventiva ao longo de 12 meses o ano, que non teñen que estar en mans privadas, que teñen que ter a formación a caída, que o que temos que facer. Pero tamén sabemos que temos que ter unha política preventiva de cuidado dos montes, do rural, de acordo? E previr os montes non só é desbrozar, e temos tamén que ter, bueno, as características dos novos lumes, das vagas de lumes, nas que seica temos, non, pois pistas que probablemente agora mesmo teremos que mudar nos anchos, non para acomodar a realidade da virulencia dos lumes pois ao que estamos ao noso territorio. Por tanto, isto xunto con elementos claves que xa sabemos o que hai, pois actuar nas identificacións das fincas e moitas cousas máis, de acordo? Por tanto, creo que isto é o que debemos de facer. E agora o que toca é non só previr para evitar os incendios, non, que agora o que toca é restaurar todo isto. Xa o fixemos no volcán de Las Palmas, fixémolo, estámolo a facer na Dana, por desgraza, non? Con 74 concellos que están afectados e, por tanto, estamos facendo o que temos que facer. Eu simplemente dar as grazas ás persoas que coido son as máis importantes, que é a veciñanza, a quen representa, neste caso, todos os alcaldes e alcaldesas de distintas cores políticas, pero neste caso quero facelo no nome de Enrique, porque efectivamente podemos ver como a propia veciñanza é a que salva, ás veces, non só o territorio, non as vidas, as súas casas, e, por tanto, eu quero darlle as grazas á veciñanza. Por suposto, os equipos todos de extinción de incendio, de emerxencias, de Galicia, do Estado, a UME, a todo o mundo, pero a veciñanza tamén. E remato con algo que sempre nos din, querido delegado, e que sabemos ben, non? Que é, bueno, a cooperación, a participación cidadá no diseño de moitas políticas públicas. Da igual se é da Xunta de Galicia que do Estado, da igual, pero é clave, non? Que teñamos esa sensibilidade de coñecer o territorio ben, non? Para poder diseñar moitas veces ben as políticas públicas que definimos. Eu creo que isto é o importante. Probablemente a diagnose do que hai que facer témola xa. E agora o que pediría, non, é que todas as administracións nos deamos a man tamén, non, para evitar que esta desgraza volva a pasar, por suposto, en Galicia, pero no conxunto do país, de acordo? E me parece que eu sí que quero darlle as grazas hoxe aos alcaldes e alcaldesas, a todos, de distintas formacións políticas que están aquí defendendo o ben común. E remato, a política útil é isto, e o resto eu coido que son cousas que non lle interesan a ninguén. Así que